A contorna da Praza de Abastos de Vilagarcía acolle dende este mércores unha nova edición do Mercado das Flores. Na primeira das xornadas, as floreiras agardan que as vendas vayan indo ben. Esperemos que sea como todos os anos, o ano pasado foi maravilloso, este ainda estamos comenzando, porque hoxe é o primeiro día, un pouquiño floxo, pero bueno, todos os anos o primeiro día, os clientes sempre deixan po último, cousa que non se debe facer, porque depois levas o que queda. Pero claro, eu penso que a xente que vai a esperar o jueves e o viernes, porque estamos jueves e viernes, e bueno, sábado día unco que queda, pero o que veña sábado mal asunto, porque habrá si hai. Así que os máis previsores xa se achegaron hoxe polo mercado na procura dunha lembranza para os seus seres queridos. Andamos a buscar un pouco de flor para preparar os centros de difuntos. Es que si viene moi tarde, luego la flor ya... Entonces venimos un pouco anticipadas. O Mercado das Flores de Vilagarcía está composto por 6 postos cunha oferta máis que ampla de flores soltas, ramos ou centros de todas as cores e tamaños. Como sempre, hoxe atopamos clientes que prefiren facelo eles. Amáñame bastante ben e prefiero facelo eu. É o que facemos sempre, é unha costumbre. Entonces preferimos facelo nós e despois depositalo no cementerio. Sí, porque somos repugnantes, gustan máis cousas a miña maneira. E outros tantos que apostan por mercar o centro xa preparado. Sí, porque yo para eso non valgo. É máis cómodo, é que dá máis bonito para min. En canto a prezos, sei que este ano a cousa anda máis ou menos como o ano pasado. Aquí podemos atopar dende flores soltas a 2 euros ata un completo centro que rolda os 80. O mesmo precio que outros anos, ainda que foi un ano moi complicado, porque polo exceso de calor en agosto, que tivemos un verano increíble, demasiado calor para Galicia, a flor sufreu moitísimo e quedou máis pequena do normal. Temos as rosas a 2 euros, temos o pompón a 2 euros, o boris máis pequeniño a 1,50, a margarita a 6 euros. Temos moi bons precios aquí en esta carpa. Os clientes este ano tampouco se queixan dos prezos, máis aínda tendo en conta que por defunto sempre presta poñer algo especial. Un día ao ano tampouco non é moito, porque mira, pois que me van a ir a uns 20 euros, con tampouco non é tanto, 20 euros. Está ben, máis ou menos como o ano pasado. Non é nada exagerada, 6 euros cada ramete destes. Sí, home, todo está máis caro, pois as flores tamén non normal. O que paga sempre perde moito, pero o que traballa tamén ten que ganar o seu. Este xoves e venres o mercado estará aberto de 9 da mañá a 8 do serán. O sábado 1 de novembro, festivo de Todos os Santos, só abrirá en horario matinal de 9 a 2 da tarde.